O curso de elaboración de viños que impulsa a Mancomunidade do Salnés dentro do seu programa de emprego chega á súa fin. 8 alumnos recibiron 50 horas de formación nesta especialidade nun sector clave para a economía da comarca. Queremos facer fincapé na importancia que ten o sector do viño na comarca do Salnés, a riqueza que crea e a formación de persoas, non? Que é importantísima para que as empresas poidan ter personal cualificado, non? A formación que recibiu o alumnado foi do máis completa, tocando todas as partes do proceso de produción, dende o cultivo da vide ata que o viño se bota nunha copa, unha aprendizaxe global que permite a estes mozos sair daqui listos para poñerse a traballar. Hai que estar moi atento en cuanto ao viñedo, porque surxen enfermidades, tratamentos, nada moi práctico. En cuanto á práctica, baixamos a bodega, podemos facer bastantes prácticas. Fixemos tamén prácticas con levaduras, diferentes levaduras, vimos fermentacións. A súa formación tivo lugar en Pazo Baión, da man dos profesionais de Condes de Albarei. Estamos xa participando, colaborando na terceira edición, tamén con un grupo de alumnos 8 persoas que se formaron con nós, que penso que están preparados, como decía Ramón, pois para calquera entrevista que agora mesmo se poida presentar de traballo, coa formación adecuada. O papel da empresa privada, entende a Mancomunidade, é fundamental no impulso deste tipo de iniciativas formativas. Quen mellor coñece, por unha parte, as necesidades do propio sector son as empresas do sector e, por outro lado, como se pode facer unha formación de maior calidade que sea a propia empresa a que realiza a formación dos seus futuros traballadores. Esa é un pouco a estrategia que estamos seguindo, aproximar a administración, a empresa privada. O programa de emprego da Mancomunidade non se detén en xuño. Ao longo deste mes celebraránse 2 novos cursos, o de digitalización documental e fotometría e outro de prevención de riscos laborais.